A Consellería de Economía, Emprego e Industria, a través de Galicia Calidade, concedeu a 14 clubs náuticos da comunidade a licenza pro uso da súa marca de garantías. 7 deles sitúanse na nosa contorna. Ao Nauta Sanxenxo, que xa contaba con este distintivo, únense agora o Club Náutico Boiro Marina Cabo de Cruz, o Club Náutico de Porto Novo, o Real Club Náutico de Portosín, o Real Club Náutico de Sanxenxo e o Club Náutico de San Vicente do Mar. Con este selo se recoñece a excelencia dos servizos destes clubs. Estamos recoñecendo a vosa diferenciación, a vosa creatividade, a vosa natureza única, a vosa localización, o equipamento e tamén a vosa excelencia nos servizos. Son todos atributos que se inclúen neste selo de Galicia Calidade. Con este recoñecemento, os clubs convértense en embaixadores da comunidade e adquiren un compromiso cos seus clientes, cos traballadores, con Galicia e co medio ambiente. Este selo de Galicia Calidade supón un reforzo dese compromiso para garantir e potenciar a nosa imaxe. Supón tamén un compromiso cos vosos traballadores, non só para ofrecer as mellores condicións de traballo, sino tamén apostando pola fórmula da formación e da innovación, que é o que nos pode facer tamén diferentes e competitivos e implicarvos no desenvolvemento de Galicia, polo tanto, contribuindo a través da promoción dos nosos produtos e da nosa imaxe, precisamente, esa proxección de Galicia. O alcalde de Sanxenxo sinalou a importancia de facer as cousas con calidade para poder triunfar. E, por tanto, eu creo que temos que seguir nesta línea, na línea que está seguindo neste caso a zona toda esta portuaria cos pescadores daqui, que o están facendo moi ben, convivindo con náutico e con nauta, que ao final somos institucións que estamos poñendo a Sanxenxo, creo que nun marco moi bo para o que a mí me gusta facer, é conseguir postos de traballo, non? Con estas incorporacións, a marca de garantía Galicia Calidade conta con 125 establecementos certificados nos diferentes sectores.